Toda persoa ten dereito a un nivel de vida adecuado que lle asegure xunto coa súa familia a saúde e o benestar, e en especial a alimentación, o vestido, a vivenda, a asistencia médica e os servizos sociais necesarios. Cando estas condicións non se dan, as persoas pasan a estar en situación de vulnerabilidade, risco ou exclusión social. O Concello de Santiago, mediante a Ordenanza Municipal de Garantía Básica Cidadá, establece dous tipos de prestacións para dar cobertura económica e social á falta temporal de ingresos. En que consisten? A renda municipal é unha contía económica mínima para cubrir necesidades básicas. As prestacións de rescate social son axudas puntuais para atender urxencias en relación a necesidades básicas, habitabilidade e pobreza enerxética ou equipamento básico da vivenda, dependencia ou discapacidade, estudos posobrigatorios, saúde bucodental ou outros gastos excepcionais. Podes consultar os requirimentos, contía e duración de cada prestación na web mais.social.santiagodecompostela.gal ou no teu punto de atención de servizos sociais máis próximo. Ordenanza Municipal de Garantía Básica Cidadá. Por unha Compostela máis social, solidaria e sustentable. Concello de Santiago.